Como é tradición, o son das gaitas invadiu as rúas de Lugo para amenizar o Domingo das Mozas, día grande do San Froilán, no que se vestían as mellores galas para sair a mocear. No San Froilán viñan ca súas mellores galas. Eu, no meu caso, pois veño co meu mantelo, levo dengue e levo cofia, que se deixou de utilizar a mediados do século XIX. O sea, a partir de mediados do século XIX pasouse a utilizar as pañueletas. Pero sempre a muller iba tamén ca cabeza tapada. Unha xornada onde se saltou o traxe rexional que desfilou por alfombra vermella. A alcaldesa, ataviada para a ocasión, recibiu na casa consistorial a Asociación do Traxe Galego que deleitou o público cunha trintena de traxes tradicionais, tanto de garda como de ir a feira e de cotío. Que é moi bonito, ata nos dan un poquinho de envexa, eh? Tras o desfile diante do Concello, a rexedora local, acompañada do presidente da Deputación e outras autoridades, luciron as vestimentas polas rúas do centro durante o percorrido ato Parque de Rosalía de Castro, onde tivo lugar a ofrenda floral no busto da poetisa galega. A tradicional homenaxe a Rosalía, protagonizada esta vez pola escritora Lupe Bao Reixa, rematou con baile diante da figura da ilustre poetisa, congregando ao redor a multitude de xente. Temos unha cultura e unha identidade pop propia que hoxe o Domingo das Mozas reivindicamos en mayúsculas, co cual estar así engalonados con nosos traxes típicos é todo un placer. Houbo tanto ambientazo en algunhas rúas do centro que por momentos facíase difícil camiñar. Está a tope isto. Os hotéis colgaron o cartel de cheo e nos bares era todo un reto atopar oco. Problema é coller sitio para tomar algo. Nas casetas do polvo, un no parar. Un voso frelado. E é que ninguén quería marchar se probar o afamado polvo. Está riquísimo o pulpo, riquísimo. Moita xente tamén pola noite nos concertos, outro dos pratos fortes destas festas. Algúns, como o de Loquillo ou o mozo Abraham Mateo, enloqueceron o público máis festivo. E para os máis culturais, estes días de festa son os mellores para coñecer o Lugo monumental que loce máis esplendoroso se cabe. É todo visitando todo o que hai por aquí. O máis visitado, os tres patrimonios mundiais, o Camiño, a Catedral e, con permiso do resto, a nosa raíña, a Muralla Romana, que sempre deixa no mellor dos lugares a esta cidade bimilenaria. Moi bonita, impresionante, 2 kilómetros de muralla. Estamos pasando en grande. Faltanos un pouco de viño máis e xa está. Recta final para un novo San Froilán multitudinario que rematará este mércores, día festivo, a celebración da Feira Medieval.